A preocupación é que por primeira vez na historia de Galicia fálase máis castelán en Galicia que galego. Esta é a primeira vez na historia. Ben, e ademais a evolución dos últimos 20 anos é unha evolución que vai nesa dirección. Non houve políticas destinadas a superar a minoración, que debe ser o obxectivo fundamental de toda a política lingüística. Tiveron como principal consecuencia o recoñecemento social da lingua galega. Un recoñecemento que é digamos, un punto de partida, pero nunca debería ser o punto de chegada. O punto de chegada ten que ter en conta tamén a redistribución dos recursos para que ese recoñecemento avance cara a unha desminoración dunha lingua. En nos últimos 25 anos houve momentos interesantes, como o decreto do 2007. O decreto do 2007, tal como recollía o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega do 2004, aprobado por unanimidade no Parlamento Galego, establecía que como mínimo 50% das materias fosen en galego. Ben, o do 2010 puso eso como máximo. Para min o consenso é unha falacia. É dicir, é unha falacia e explícome. Está orientado desde a hexemonía, é dicir, desde o propio poder. Debe ser un obxectivo, pero non un punto de partida. Non pode haber consenso se non tomamos como punto de partida o conflicto real no que vive a lingua galega desde hai décadas. A lingua é un tesouro que temos que coidar. Non hai tesouros. As linguas non son tesouros. Teñen que fomentarse o seu valor de uso e non o tesouro que vamos aí a buscar esa idea consensualista de isto que nos une, isto que nos identifica, isto que compartimos. Sí, certamente, pero para iso garante que no 2100 siga habendo esa opinión, esa valoración. Todo pacto pola lingua que haxa, que nos estamos promovendo ahora un pacto pola lingua, ten que ser algo máis que papel mollado, porque senón estaríamos na mesma situación que o pacto anterior, ese pacto do 2004. ¿No? Necesitamos décadas, non se cambian en 5 anos. Por tanto, ten que haber agora mesmo medidas urxentes, inmediatas e sen contemplacións, e logo medidas a media distancia e a longa distancia. Pero certamente, se queremos un pacto pola lingua, hai que escoitar todas as voces e, sobre todo, esas voces conflictivas, no sentido positivo dese termo. Tamén nas aulas de galego ten que priorizarse unha sociolingüística crítica, unha sociolingüística política, unha sociolingüística de concienciación social, e non só o pronome, que é moi importante, e non só a gramática, e non só a fonética, fundamentais, naturalmente, pero temos que gañar falantes e conciencia de falantes no sistema educativo para que despois estes falantes reclamen os usos da lingua nos espazos públicos e privados, porque de nada serve que as empresas empecen a expresarse en galego e que o comercio en galego e o deporte en galego e o cine en galego se a poboación non usa o galego. A idea de liberdade de elección lingüística é efectivamente unha ilusión ou un mantra, na medida en que cando hai unha lingua priorizada, esta elección está claramente condicionada. E isto é o que nos pasa, é dicir, está ben, cada un que fale a lingua que queira, pero para iso crea as condicións materiais para que todo o mundo poida falar a lingua que queira.